Na quinta feira, a estrutura aínda segue sen rematar e, arrollando como arroia, era bo momento para os albaneis adiantar traballos que non foran de pintura. A ver se os carpinteiros acaban aí de puñar os rastreis e as táboas para despois puñer a lousa, senón non podo avanzar aí. Pois parece que xa está isto, non? Sí, quedou bastante firme xa. Isto de aquí tiña que ir fora e tiña que medrar un poquinho máis o muro. Nada, esa viga xa quedou toda tomada, eso podese quitar xa. E logo hai que poñer os travesaños todos. Vale, pois nada, imos. A verdade é que cando marchei pensaba que isto hoxe ia estar máis avanzado, a verdade é que sí. Vale, sempre te poñer as gafas para picar aí, vale? Con dous carpinteros xefes, esta cuberta quedará botada pola mañan xa. Están preparando a pérgola do techo da cabana e, bueno, van avanzando como poden. Que, Litos, vas probar o cueto ou que pasa? E aí veñen outra vez. Aí, ó. Que agora non pode, tío, que estou facendo aí masa a dolor e non me... vai me riñir, senón. Pero unha volta rápida. Veña, Litos, sube no cuat. Xa vos aviso eu despois. Despois, cando teña algo de tempo libre, xa vos digo, tal. Avisa. Este Litos moito traballa, non ten tempo nin para subir no cuat. Eu non sei como dá aguantar tanto traballo. E se non traballa Litos, quen vai traballar? Eu confiaba en que Suso dixera, vou botar aí unha mão, vou pintar toda a parede, pero... para que confiar? Xa é mellor desconfiar da xente. Con Suso non se pode contar moito, que a súa función é a de controlar, non a de manchar as mans. Pero con Xoán e con Anxo, sí, eles sempre están dispostos. Que tal? Ben, que podemos facer? Pois mira, a verdade é que agora é moito non, porque isto xa é un traballo un pouco máis técnico e... E podemos recoller ese antullo? Queres probar? Vale. Ala, veña, espero por vos. Alex, pon os guantes. Vou, xa vou. Estes nenos recórdame a min cando era pequeno, traballar sen parar. Os pequenos colleron o seu chimpín particular e dispuxeron del para a causa. Non gozarán de fortes músculos para a carga e descarga de material, pero teñen a habilidade e a intelixencia para reducir esforzos físicos e conseguir óptimos resultados. Eles en cando poden, collen o cuazco que teñen co remolque e, bueno, empezan a carrexar cousas que lles mandan por ali os obreiros dun lado para outro, ou a retirar escombro, ou, bueno, o que fagan falta. Eles o que queren é colaborar tamén, é ser un pouco protagonistas da obra e sentirse útiles. Son nenos, pero queren se sentir útiles tamén como a xente maior. Quizáis o seu cazo non terá tanta capacidade como ao do chimpín de Alex, pero poden suplilo con algún traxecto extra. Bueno, imos facer unha viaxe. Moi ben. Vin a Xoán aí co coa dun lado para outro, co carreto. Eu non sei que andaban carretando, debían andar carretando escombro, non sei. Veña, recolle isto que aínda temos que dar outro viaxe. Vale. Os xemelgos de Galdo tomaron en serio a súa encarga e non pensan deterse ata cumprila. Calquera proposta, por moi atractiva que esta sexa, será desbotada polos nenos ata que o seu chollo quede rematado. Ei! A ver, déxeme dar unha volta ahora que teño tempo. Ahora estamos traballando nós. Ahora quere subirse, pero ahora nos estamos a traballar. Aí, ahora nos damos posto de acordo tampouco. Non. E agora que quero eu, eles dicen que teñen que traballar e estaban tirando o entullo, non sei que estaban tirando. Semella un xeito un pouco rudimentario, pero o resultado vai chegando e a zona quedará despexada antes do previsto. O carro, que a verdade é que iba pedindo auxilio, iba tocando no chan, eu non sei que levaban dentro. Non obstante, máis lento do agardado, quizáis polas inclemencias do tempo, camiñan os traballos principais como a cuberta e o arranxo das fachadas. Agora parece que parou de chover, vou aproveitar e rezabar a parte de baixo, porque para pintar non vale. A min gustame máis ter a lousa vista, pero se me quedo unha semana só de encargado, xa me encargarei eu de que quede así. Onde carallo andará o Litos? Onde vou estar, Adrián? Poñéndote a parir aquí no confesionario, o que pensas? Litos non deixa escapar un segundo da reforma para fomentar a confrontación. Na mentras os carpinteiros falan polo seu traballo. De momento comenzaremos facendo unha mesa e pouco a pouco pois imos facendo todos os mobles. A miña idea é facer unha mesa e 2 bancos. E se teño máis tempo, pois podo facer tamén un mesado, unha mesa de apoio para barbacoa e, bueno, a ver.
Semella que os profesionais da madeira xa están afrontando a recta final da reforma de Viveiro. Após restrelar a cuberta, agora poden enfocar os seus esforzos na construción do mobiliario que humanice o lugar. Porén, os albaneis, separados desta volta un do outro, afrontan a guerra pola súa conta, aínda que polo menos entretidos. Bueno, a ver, explícame agora que teño tempo como vai isto, que? Ahora nos tamén temos tempo. Mira, aquí se encende, apretas aí a manita, así. E aquí acelérase. E aquí apágase. Imos ter que darlle unhas clases de conducir a Litos que non che ten unha idea que non. Si, oh. Aí, apreta ya. Poderá comigo? Si, oh. Sí. Pisalle ben Litos, así sacas ya carbonilla. Deberíamos ter un destes para as obras, para carretar así. Ales co chimpín eu con isto, a ver quen andaba máis. Este cuate anda máis co chimpín deles, digo eu. Si, oh. Elitos ainda vai por ali xogando no cuarto, a ver se o vai romper. Logo queixerase que o seu xefe non fai nada e que fai todo el. Mentres un pasea en carruaxe, o outro baixe o lombo para empurrar a reforma antes da visita de Rosa. E se non se fai moito, polo menos sabe mandar nos pinches. Niso, Adrián é todo un profesional. Que facedes aí? Queredes pintar? Vale, Pero daquela ides ali para o garaje e pintades o garaje todo. vale. Xa os mandei para o garaxe que polo menos non embarrún ali todo. Poñevos aquí a pintura. Que pensan, que non sabemos pintar ou que pasa? Pintámonos máis que ele. Así todo. Cando que vedes xa podedes ir para a casa, vale? Vale. Pois veña. A verdade é que son dispostos. Xa colleron o rodillo e a pintura e puxéronse ali a pintar todos contentos. E canto nos pagarán por isto? Ah, non sei. Estes son un pouco tacaños, non soltan os cartos facilmente. Isto dá un pouco de pena pintalo, pero bueno, xa pintarei outro, malo será. A nos gustanos máis a pintura artística, pero isto é máis sinxelo. Cando se vayan daqui xa pintaremos outra vez, que sin pintar non queda. Isto é moi fácil, non sei como dan cobrado para facer isto. Aquí o luns chegamos e dixemos, Adrián, pinta, limpa e o de recebar, bueno, entre os dous. Ao final, limpo eu, pinto eu, enfosco eu e vou recebar eu tamén. E aquí... Dios Deus! Pintade ben, rapaces. Sí, intentámolo. Casi me cae o mango na cabeza. Alex, non nos molestes que estamos a traballar. Hola, Hola, Rosa. que? Xa vos vindes de aí abaixo pintando, pero levades un ritmo. Sí, Que maravilla, tendes unha axudante nova. sí. Como te chamas? Alba. Alba, liaronte logo, sí. Xoan é máis anxo para pintar. Pero é que pero co rodillo é todo. Veu, Rosa, pero nos estábamos moi ocupados, que estábamos ali pintando no garaxe, tiñamos que rematar, que senón se facía noite. Estou alucinando, porque cando veño ás obras, na máis entrar se paran todos de traballar. O meu equipo, nada. E vos non me facedes caso. É que hai que acabar, dixéronos que había que apurar e nosotros apuramos. E alguén ten que traballar, non vai ser todo falar. Pois a seguir así, despois mañán na entrega xa miramos que ben vos quedou, vale? Vale. Veña, ata logo.